Estamos hoxe aquí para presentar un dos proxectos de iniciativa Xoven que se impulsan desde Santa Comba a través de, bueno, hai que dicir, de un grupo de xóvenes realmente activos, realmente preocupados polo seu entorno e que se aproveitan de un dos programas, na opinión, ou na miña opinión, como persoal da Oficina de Información Juvenil, que máis e mellor chegan aos xóvenes en toda Galicia, que é o programa Iniciativa Xoven da Dirección Xeral de Xuventude, Participación e Voluntariado, que desde fai uns anos pois financia proxectos, ideas de xóvenes galegos promovidos por e para eles. Son eles quen teñen as ideas, son eles quen traten de executalas, coas colaboracións que se poden moitas veces, e son eles realmente os protagonistas. E con eses programas de participación, o que consiguen é unha formación desa educación non formal que tan importante empeza a ser para a xuventude de cara á empregabilidade, que acaban facendo eventos realmente extraordinarios. O ano pasado foi a primeira vez que houve este fin de semana de deporte na rúa, tamén a través de Iniciativa Xoven. Este ano os chavales foron máis ambiciosos, quixeron dar unha volta máis de tuerca, e, bueno, desde a Oficina de Información Juvenil, desde o Concello de Santa Comba, despois a alcaldesa tamén o comentará, nós estamos para servilos, para axudarlles, orientalos, tratar de facilitarles máximos as cousas, pero os grandes protagonistas sempre son eles, son os xóvenes, e creo que vamos a vivir dous fines de semana realmente extraordinario. Non me estendo máis, que suele ser habitual e despois me chama a atención o público presente, e deixo a palabra, por suposto, aos protagonistas, os membros do Grupo Informal Deporte e Vida Activa en Santa Comba, que promove este proxecto de Iniciativa Xoven. Boas noites a todos, gracias por estar aquí para a presentación desta jornada de deporte na rúa. Este ano vamos a introducir a novedade do trail e do duatlón, algo que nunca se realizou aquí. Vamos a dividir as jornadas, vamos a dividir o evento en 3 jornadas. Empezaremos este fin de semana cos torneos de fútbol, de vólei e básquet. Tamén teremos hinchables ou un torneo de chave. O domingo vamos a realizar o trail e máis a andaina. A andaina transcurrirá por diferentes povos daqui do concello. Vai pasar por zonas bastante boas para camiñar, zonas moi bonitas, como son a Presa da Sesteira, onde hai uns sendeiros ao carón do río para pasear, que son moi bonitos, e que non son moi coñecidos, a verdade. E despois o trail, que vai transcurrir por parte de camiños da mina, do Barilongo, que tamén é unha zona que non se conoce moito aquí, e que é moi bonita e digna de ver. E despois a última xornada vai ser o sábado 24, vamos realizar o duatlón. Vai comezar con carreira a pé de 5 km, nun circuito urbano, no de Santa Comba, 2 voltas a un circuito de 2,5 km, despois a carreira a bici, é un circuito de 3 km, máis ou menos, onde se darán 6 voltas, que máis ou menos son 18 km, onde se subirá 6 veces a papamoscas, e vais acabar con carreira a pé tamén de 2,5 km. E despois carreira para máis pequenos, para os pitufos, carreira para categorías de cadetes e máis infantil, carreira de 5 km e 10 km, que repetimos o ano pasado, temos bastante afluencia, que ano contamos con máis, temos bastante inscritos en todas as categorías, ainda queda unha semana para inscribirse, e penso que vai estar bastante ben. Non cedo a palabra aquí a Gonzalo. Nada, solamente comentar e agradecer as diversas entidades que nos axudan neste proxecto que fixemos. Obviamente, como dixo o Helios aquí, a Dirección Xeral de Xuventude, por darnos a oportunidade con estas iniciativas, estas axudas, ter unha financiación económica para poder realizar proxectos desta índole. E, despois tamén a empresas aquí do pueblo que, dunha forma ou outra, xa sea para avituallamiento, bonos regalo para os ganadores, mochilas ou balóns, calquera cousa que nos ten desinteresadamente, que sirven para regalar entre os participantes. Destacar os que nos axudaron, que son a familia aquí de Santa Comba, Guimareo, Mónica Irlandeira, Deportes Servite, Deportes Amarelle,
tiro libre, que é unha tienda de baloncesto de Santiago, el juguetón, e máis Santa Compaña, que nos axudaron a fazer o percorrido do trail, que marcaron eles, hai unha aplicación por GPS, e máis van nos axudar a ir acompañando a xente, pois algo imprevisto, calquera cousa. E, bueno, máis nada, gracias a todos. Agora, cedolle aquí a palabra a señora alcaldesa. Tamén agradece. Bueno, tamén agradezo, obviamente, ao Concello, se dixo Wells tamén, por dotarnos de instalacións, material e todo iso, e medios. Moi ben, Ricardo non diz nada. Estaba esperando así que tiña un pouco máis que pensar. Se dixeron isto. Se dixeron isto. Nada, darvos a enhoraboa aos rapaces por participar e por preocuparvos por aproveitar estas iniciativas. Como decía Welvis, pois efectivamente, Xuventude, a través da Xunta, pois estáse aproveitando, gracias a Dios, porque teñen unha partida económica para proxectos en donde se implican os nosos jóvenes, entonces xa que hai esa dotación se poden desarrollar distintos programas, tanto programas culturales como estes programas deportivos, en donde, como estamos vendo, pois hai unha combinación de deporte, de vida activa, e estaba me dando de conta que ao mesmo tempo pois dáse a conocer o noso Concello, porque como este ano é máis ambicioso o proxecto que o ano pasado, pois a través tanto da Daina como incluso das rutas de senderismo e das rutas de bicicleta, pois estamos dando a conocer Santa Comba. Entonces, unha iniciativa con doble intención, aparte de fomentar o futuro, pois estamos promocionando o noso Concello. Esa que temos a suerte que desde o Departamento, desde Xuventude, desde a Xunta de Galicia, pois hai esas dotacións que se están aproveitando, que espero que os nosos xóvenes se abran a outras iniciativas, e sobre todo eso, fomentar entre a xuventude estas inquietudes, dinamizar Santa Comba, que é o noso proxecto, que é a nosa ambición. Eu, como alcaldesa, pois realmente estou orgullosa de que esa xente, porque claro, ahora, como digo, os xóvenes de ahora pois non saben divertirse, pero, sin embargo, vemos que os xóvenes de ahora saben divertirse e saben aproveitar o seu tempo, e incluso, pois, abren estas actividades. O ano pasado daba gusto ver, pois, a estos nenos pequeniños participando, porque é unha actividade de xuventude, pero que está aberta a todas as edades, e de alguma forma o que estamos é dinamizando a nosa xente, dinamizando o noso pobo. Pois desde aquí invito a outros grupos, a outros xóvenes de Santa Comba, a que a través do Departamento de Xuventude, que temos aquí un dos seus representantes, a Welvis, pois que se preocupen de acercarse ao Departamento, de que pregunten se teñen alguna iniciativa, algún proxecto, pois que sepan que a través destes proxectos, destas iniciativas, poden conseguir unha dotación económica, que sabedes que é fundamental, se non sin cartos non se fai nada, e que podan desarrollar pois algunha actividade, sea de deporte, sea de cultura, sea incluso aproveitando pois, o patrimonio que teñamos aquí, e pois aproveitar, xa vos digo, todo isto, e sobre todo para que dinamicemos o noso Concello, que é a nosa pretensión. Estou orgullosa, como decía antes, de que realmente isto vai adiante. O que fago é invitar a xente, xóvenes e non tan xóvenes, e os que teñan fillos, pois que yo traspasen aos seus fillos esta iniciativa de dinamizar Santa Comba, de que Santa Comba somos un pueblo con un montón de ambicións que manifestamos, e xa que temos este medio, pois que aproveitemos. Non sei se os que están aquí presentes, pois ahora mismo queren sugerir algunha idea para que aquí Welvis, o noso compañeiro, pois a tome nota para... Bueno, hai que dicir que hai algún proxecto máis que vamos a presentar tamén de iniciativa xoven que vai a salir adiante, que creo que tamén bueno, pois foi así un pouco unha tormenta de ideas entre xente xoven, entre xente da corporación, e bueno, eu creo que hai que buscar os medios, hai que buscar a maneira, darlle forma ás ideas, e creo que traballando todos, que ao final sempre se acaban chegando a bo porto. Alguna cousa que dicías que eu antes non mencionaba, pois darse conta de que a xente, toda esa xente que vai a vir a Santa Comba neste fin de semana, nestes 2 fines de semana, van a conocer partes de Santa Comba que moitas veces nós mesmos
conocemos. Nos outro día estábamos revisando un pouquiño a ruta do trail e hai camiños históricos da mina de Barilongo que ao mellor pasaron os nosos abuelos por ali, as nosas abuelas, e agora pasas ti e dis, canta historia debiu de pasar por aquí, porque por esa importancia que tivo. É unha maneira de promocionar a Santa Comba, xa sexa a través da actividade saludable, como neste caso, xa sexa a través de actividades culturais, de actividades formativas, que tamén as vai haber a través de iniciativas xoven, e, bueno, eso, a tormenta de ideas pode surgir durante todo o ano, e sempre, ás veces, se sentan 5, 6, 10 e acaba salindo algo adiante. Pois nada, señoritos, chicos, enhorabuena. Como decía Walvis, temos outros proxectos que nos aprobaron, que son iniciativas que se presentaron, porque moitas veces tamén se presentan proxectos que non sempre en Europa nos aproban. Este ano portáronse bastante ben con Santa Comba, debe ser que como estamos empezando a ampliar un poquinho, nos deron cancha para que a xente se anime. Entonces, próximamente se van a presentar algún proxecto non só deportivo, como decía Walvis, tamén incluso formativo, e pouco máis o dito. Os que estades aquí, se tenes algún sugerencia, incluso non o podes decir. Está aquí Walvis, aproveitar estas posibilidades para os nosos rapaces, para a nosa xente. Acompáñanos tamén a conselleira de Deportes, porque neste caso é unha iniciativa que combina o deporte e aparte o que dixo Walvis, ademais eu como sanitaria, a vida saludable, é moi importante que destas iniciativas que teñamos moitas máis e sobre todo que non as financien, que iso é moi importante tamén. Pois nada máis, gracias ás que asistiron á presentación e boas noites a todos.